Que tal, saúdos, moi boa noite, benvidos a Vía V, martes 22 de maio, Ánxel Vázquez de la Cruz, moi boa noite. Hola, boa noite. Bueno, tiñamos ganas dende hai tempo de falar con Ánxel Vázquez de la Cruz, todo un personaxe, é médico de profesión, pediatra, pero ten unha pulsión creativa que canaliza últimamente a través dos libros. Si lle parece, antes de empezar a falar, imos ver unha pequena semblanza que fixemos con ese percorrido, sobre todo literario, que estrenou hai 2 anos, máis ou menos, con bastante éxito, por certo. Imos ver. Din que nunca é tarde para dar renda solta a unha paixón. Ánxel Vázquez de la Cruz é boa proba. Con 67 anos decidiu poñer por escrito historias como as que gustaba de relatar aos seus amigos. O seu debut literario, titulado Luz de Tebra, foi todo un éxito. Mesmo superou en ventas a algúns autores consagrados durante as feiras do libro do 2010. Foi o estourido dunha vocación literaria baseada nas súas propias vivencias, as dun médico nado en Tui en 1942, cuxa paisaxe vital se reparte entre esta vila pontevedresa e as cidades de Vigo, Compostela e A Coruña. 4 escenarios que tamén acollen a dúcia de historias que compoñen a súa primeira obra narrativa. Sensibilidade e humor son 2 dos seus rasgos, o galego o idioma elixido para contalas. Especialista en pediatría e neonatoloxía, exdirector do Hospital Materno Infantil da Coruña, Ánxel Vázquez de la Cruz tivo sempre un bo vencello para a súa carreira médica e o seu corazón de escritor, a crenza no poder curativo das palabras. Bueno, Ánxel Vázquez de la Cruz, que ten que ver a medicina, a pediatría, neste caso, ca literatura? Bueno, todo ten que ver ca literatura, desde logo, non? E máis os nenos son grandes personaxes, e a través do trato cos nenos, que leva o trato cos pais, un asiste a cuestións interesantes. Os nenos son a veces personaxes moi felices e a veces moi desgraciados, como están sendo actualmente en España a consecuencia da crisis, que ten unhas vítimas propiciatorias, como sempre, unha sociedade tan cruel, que proclama que o lema dos naufraxios sería primeiro as mulleres e os nenos, sempre son os últimos. As mulleres e, sobre todo, os nenos. As mulleres, os penúltimos. De modo que sí, son grandes perdedores os nenos neste momento, pero esperemos que sexan vitoriosos algún día, porque os nenos son tan maravillosos que nin siquiera nos guardan rencor. Atopou moita inspiración logo neses miles de nenos que supoño que tivo cerca, que tivo perto de vos nestes anos? Sí, claro. E tamén no propio neno que eu trato de levar comigo, o neno do meu barrio de San Bartolomé de Tui, que me acompaña e co que me encontro con frecuencia. Últimamente, pois, que me invitaron a ler o pregón da Feira do Libro, escribín sobre aquel neno, dicindo que, citando a Cortázar, que o día que volva a Tui e non atope aquel gran bobo maravillado do que falaba Cortázar, xa non me pagará a pena vivir. Está ben. Bueno, decíamos que aos 67 anos decidiu publicar ese libro, Luz de Tebra, que se converteu nunha especie de fenómeno editorial galego. Efectivamente, competiu con autores xa máis consagrados. Que buscan os lectores nos libros? Bueno, eu son sobre todo lector. Escribo desde neno, debo decilo, porque empecé a publicar aos 16 anos en periódicos de Tui, e despois publiquei na época que estudiaba en Santiago, publiquei na Noche, gracias a un redactor que despois o sería da Voz, o escritor José Luis Fernández Ferreiro, o de Brais Pinto. Pois eu sempre escribín, pero o que fun sobre todo lector, e sigo sendo lector, e busco nos libros que me ofrezan un reflexo da vida, pero o mellor, o máis auténtico posible, o máis preciso posible e o mellor escrito posible, no sentido de que o libro, aparte de ter unha armonía e de escribir xente que existe ou que late, que tamén teña unha beleza no seu contar.
porque eu creo que o maior traballo que pode levar un que escribe, eu non son nin escritor, senón un tipo aficionado a escribir, é non narrar algo, que narrar non é moi difícil, senón describir, contalo ben, que teña música, que teña ritmo, que a palabra realmente teña unha sonoridade adecuada en cada momento, que teña música. Eso é o que aspiro, eso é o que busco como lector. Bueno, música que creo que xa vostede escoitaba de neno da boca da súa nai, leín por aí que a súa nai que lles contaba os argumentos das películas e despois as películas non estaban á altura do relato que fixera a súa nai, non? Sí, é verdade. Eu sempre digo que unha vez que me invitaron a que dixera cal era a miña novela favorita, a miña canción favorita, tuve que decir que a miña película favorita non a vin, porque me contou miña nai, se titulaba Giuliano, el bandido de Sicilia. Non quixen ir a vela porque cando iba a ver as películas que me contaba a miña nai sufría unha decepción tremenda. Bueno, decía que empezou xa de neno a escribir, e leín por aí tamén que coincide con unha enfermidade, con unha afección pulmonar. Sí, efectivamente, sí. Acontece isto moito, non? Moitas veces os períodos de convalecencia producen escritores, non? Por que? Vostede que é médico, ademais, por que cree que pode suceder isto? Unha enfermedade moi literaria, porque era unha tuberculosis, unha tuberculosis pulmonar. Eso deu grandes literatos, grandes músicos, non basta con ter unha tuberculosis para escribir, nin para compoñer música. Non é condición única. Non, pero a veces é un factor que falaban incluso dese temperamento. Marañón falaba de que había unha especial sensibilidade do tuberculoso, do enfermo crónico, a xente fala do oído de tísico. Marañón incluso falaba, os clásicos falaban da beleza tísica. Un dos meus personaxes ten que é un delincuente, pero que ten un pobre delincuente, pero que ten vocación de gánster, fala, é tamén un tuberculoso que eu coñecín, que é un personaxe real, que realmente tiña esa beleza tísica, que é unha pómulos afiados, unha certa rubefacción das borechas da cara, e unha mirada lánguida e longas pestañas acentuadas por esta certa queixa. Eu tiña 14 anos, estaba solo, me gustaba ler, me gustaban as historias de miña nai, e escribín un conto sobre un soldado e tal e cual, e meu pai, cando yo leín a meu pai me obligou, porque o soldado morría ao final, e meu pai obligoume a cambiar o final. Foi a primeira experiencia de censura que tuve. Para que fora feliz, o seu pai quería finais felices, non? Meu pai non quixo que morrera o soldado, que non morra, tuve que resucitar o soldado. Bueno, neste libro, efectivamente, son historias de personaxes moi variados. Por exemplo, un futbolista negro ferido de mal de amores, un guardia civil platónicamente pedófilo, un pescador de cadáveres, un estudante defunto, un xitano doblemente perseguido, un pobre delincuente con vocación de gánster. Que buscan neses personaxes e, en calquer caso, que hai de real nestes personaxes? Pois sí, hai moito de real. É xente que eu coñecín de cerca. Pode ser un personaxe unha sumación de varios coñecidos, pero é xente que existiu, que eran así, náufragos da vida. Está escrito moi lentamente, dunha maneira casi destilada da miña propia vida, cun respeto enorme por eles, e tratando de ser fiel ao seu propio ton da vida, ao seu tono da vida, que é un tono que ven da man da traxedia, pero moitas veces mezclada co humor, coa sátira, coa ironía, coa farsa, que son a veces involuntariamente cómicos ou voluntariamente, que están abocados ás maiores desgracias, pero teñen tamén un halo melancólico que lles axuda a sobrelevar. E dignidade, supoño, tamén. É unha dignidade enorme. Fala, casi todos estes personaxes forman parte do que vostede di a estirpe dos perdedores. Por que lle interesan os perdedores? En calquer caso, se pode ser outra cousa que non sexa perdedor. Sí, claro que sí, que se pode ser outra cousa. Ahora estamos nun mundo de gañadores. Pero os gañadores, bueno, non son tan interesantes desde o punto de vista literario. A victoria
non é tan interesante. Esa épica da victoria é menos interesante que a mística da derrota. A mí é unha cousa bastante ordinaria. En calquer caso, di que ten unha visión bastante literaria da vida. Foi unha das cousas que dixo coincidindo ca publicación de Luz de Tebra. Como se traduce? O que significa isto de ter unha visión literaria da vida? Non acepta exactamente a realidade? O sea, como se construe esa visión literaria da vida? Non sei exactamente que significa eso, pero creo que sí, que teño unha visión literaria da vida, no sentido que procuro ver a parte discursiva, fermosa, digamos, narrativa que pode ver na vida, a parte poética que pode ver na vida. Creo que a xente é moi interesante, a xente é moi literaria, que depende moito de que un escoite ou mire, que decimos, aproveitando que está aquí Camilo Nogueira, nos decimos mirar por alabaixo, non ver. Estamos, para que a xente saiba de que estamos falando, estou falando con Ánxel Vázquez de la Cruz e está Camilo Nogueira, efectivamente, detrás das cámaras, porque despois incorporarase a tertulia. Grandes amigos, por certo. Si estamos vixiantes, miramos... Estamos rompendo a cuarta parede, totalmente. Bueno, falamos xa de Tui, que é un dos seus escenarios vitais onde naceu, despois falaremos dos outros porque a vida levouno por outros territorios. En calquer caso, o territorio marca os personaxes, son diferentes os personaxes en función de onde residen, de onde viven? Sí, claro, claro. E sobre todo, bueno, Tui para min é un sitio absolutamente diferente a todos, que o decía Rilke, ¿no? Decía calquer home cambiaría todos os paisaxes do mundo pola paisaxe da súa infancia. Tui é unha cidade moi interesante, moi fortemente literaria. Tui é fronteira, Tui ten un río, Tui ten unha ponte de celosía de ferro fermosa que une dous cidades pétreas. Tui ten uns barrios lindísimos porque a cidade, pois un pouco como Santiago, se vai espallando, esfiañando. O meu barrio transcurre ao longo dunha calzada romana, o Camiño de Santiago. Por o meu barrio, por a miña calzada, pasaba o mundo enteiro, como no poema de León Felipe, a morte tamén pasaba. Pero Tui ten todas esas cualidades literarias e por eso tampouco hai moitos escritores de Tui. Debe ser que a presencia é demasiado obvia. Pero bueno, ali se inspirou, ali viviu Manuel Rivas, que creo que é o mellor escritor de Tui, viviu ali unha temporada, pero os de Tui nos apoderamos rapidamente. Está ben apoderarse, así que interesante. Esa obra, unha obra del, e bastantes poemas están inspirados en Tui. Despois falaremos algo de Manuel Rivas, porque creo que ten algo que ver con algún dos seus libros dunha forma moi directa, falaremos despois del, pero por seguir un pouco percorrendo paisaxes que teñen que ver con Ánxel Vázquez de la Cruz. Falábamos de Tui, falemos de Santiago. Bueno, Santiago... Que é Santiago? Pois Santiago é unha revelación para min que chego de Tui e tal e vexo aquela perfección, aquela armonía, aquela melancolía, aquelas rúas, aquel bulir de xente, e aquela chuvia, con tantos matices que trato de describir no libro, unha chuvia increíble que só o que viviu en Santiago sabe realmente o que é a chuvia. Para saber o que é a chuvia hai que vivir en Santiago. Eu estuve ali 6 anos, fui unha clase sempre mollado, pero nunca esquecerei aquela chuvia maravillosa. Me acordo que despois, cando cheguei a Barcelona, pensaba, aquí en Barcelona non sabe chover, porque o chover é Santiago, unha cidade increíble. Cando eu fun, era aínda unha cidade casi trollana, hasta o último ano non surdiu a modernidade. Tuve grandes amigos ali, un pouco da bohemia, unha bohemia pobre, pero unha bohemia, ao fin e ao cabo... Bueno, a bohemia normalmente é pobre, non? Unha bohemia normalmente pobre, é aquela bohemia máis pobre aínda, pero unha xente moi interesante. E Santiago é unha cidade magnífica. Para min é a cidade máis bonita do mundo.
Está ben, como título final. Vigo, despois de Santiago, imos a Vigo. Vigo, que ten Vigo? Vigo moi importante, moi importante. Eu fun a Vigo, fixen o bachillerato no Instituto de Santirene, iba todos os días nun autobús desde Tui, iba con extraperlistas, con xente que se iba incorporando. Ao principio, pois, só eran os extraperlistas e uns cuantos estudiantes, despois iban incorporando campesinos que iban a vender as cousas a Vigo, despois xa entraba o sector terciario, que eran obreiros que chegaban, e despois entrábamos polas travesas nun autobús precioso que se chamaba o Pájaro Blanco, con un morro larguísimo. Eu, cando cheguei a Vigo por primeira vez con un amigo do pobo que se chamaba Ángel Prado, lle preguntei a Ángel Prado que lle podía pasar a xente, debía ter 12 anos, que pasaban sin falarse uns cos outros, e me dixo Ángel Prado, aquí están todos incomodados. Por iso non se fala. Pero por que estaban incomodados entre eles? Porque non se falaban, porque en Tui iba saludando a todo o mundo. Eu veía que en Vigo non se saludaba a nadie. Para min eso era increíble. E estaba en Vigo. E Vigo foi a cidade dos contrastes. Eu creo que é unha cidade moi interesante, porque na mitade da cidade, daquel tráfago, daqueles tranvías, daquela cidade atolada, pois había unha meda de palla, un can de palleiro, un arado, unha cousa totalmente rural. Sigue sendo así. Unha cidade maravillosa, ademais ali vin o mar, mirei o mar, sentín as tormentas, sentín os vendavais, e tamén o sabor dos obreiros. Os obreiros iban por Vigo con a mesma naturalidade que as vacas por Santiago, sabendo que estaban no seu hábitat, efectivamente. Bueno, de Vigo, Coruña, bella rivalidade, as dúas cidades galegas que máis rivalidade teñen. Primeiro pasei por Barcelona. En Barcelona viví 5 anos e pico, é unha cidade moi importante para min. Estou agora traballando na parte de Barcelona. Si, estaban moitos galegos en Barcelona. E moi bons recordos de Barcelona, unha cidade maravillosa. Pero, bueno, me chamou a cousa disto de volver, porque viña un pouco como de jefe, tiña cousas que facer, me parecía importante. E cando cheguei a Coruña, pois non me gustou nada, e ao cabo de pouco tempo, pois estaba moi contento aquí. A cidade tan mariñeira, tan aberta, tan acolledora, tan simpática, con xente tan faladora, tan amigable. E aquí conocín a miña muller, tuve os fillos, esta é a miña patria, porque probablemente un é, hasta me fixen do Deportivo, cousa increíble, e era do Celta antes, pero sigo sendo do Celta, pero son máis do Deportivo, teño que recoñecer eso, que iso é todo unha traición, pero iso fai un por os fillos, eu que sei. Bueno, este era un pouco o percorrido vital das cidades de Ángel de la Cruz, que foi visitando un pouco, seguindo, supoño, a súa carreira profesional. Como decíamos, Ángel de la Cruz é pediatra, foi o responsable do Hospital Materno da Coruña, xefe de neonatoloxía no hospital. Que é un neno? Iso é unha pregunta tremenda. Un neno, pois, un neno é unha realidade maravillosa, non é ningún proxecto, como se di a veces, non? Como se fora, non é un adulto pequeno, non é un futuro adulto, é unha realidade dunha potencia enorme. Un neno, entre outras cousas, é o ser máis elegante da especie humana. Cando un ve camiñar a un neno de 2 ou 3 anos, ve toda a gracia do mundo. Eso é o neno, a elegancia. É elegante. O neno, ademais, é consecuente. Cando un ten fillos pequenos, sabe que xa non pode decir unha cousa que non este de acordo coa súa conducta. Un neno ten unha lógica implacable. E un neno é un pai de todos nós. O pai do ser humano adulto, é o ser, a parte máis inexpugnable que temos nos mesmos, a parte máis sagrada, ese é o neno.
Nos anos da súa carreira, como veu a evolución do papel que xoga o neno dentro do entorno familiar? Porque supoño que cambiaron moito as cousas de cando vostede empezou, as familias eran numerosas, a xente tiña moitos fillos, a muller estaba na casa, agora que estamos noutro modelo completamente distinto. O sea, como foi evolucionando o papel do neno no entorno das familias e da sociedade, ao final? A verdade é que o neno quizá tuvo a época mellor cando estaba rodeado de xente de irmáns, menos idealizado, cando era máis natural a súa propia vida, máis independente. Un neno era máis neno cando corría polas calles, cando andaba xogando a pelota, cando iba con outros rapaces á escola. E un neno foi menos neno cando se lle consentiu todo, cando se lle considerou, cando foi un sector minoritario. Pero, por un lado, hai esa especie de gran mentira de considerar o neno o gran elexido, o gran como unha especie de mito, e despois na práctica non ocorre eso. O neno non deixa de ser unha vítima, incluso das propias frustracións dos pais, porque a veces lle damos todo o que nós non tivemos, o sea, fai un papel vicariante, injusto, non se lle pode facer ao neno, non se lle pode responsabilizar ao neno ou depositar ao neno ese tipo de responsabilidades que son propias do adulto. E agora o neno está pasando por unha época de penuria en moitos sectores, porque non é o neno único que hai consentido e tal, hai nenos moi maltratados, hai nenos moi abandonados. Falábamos un pouco diso porque, efectivamente, o albur desta crise que parece que está levándose todo por diante, levamos un par de días con informes demoledores onte era Unicef o que advertía que os nenos xa son o colectivo máis afectado pola pobreza en España, hasta hai pouco eran os maiores de 65 anos, xa pasan a ser os nenos, e hoxe mesmo falábamos antes de empezar que hai un novo informe de FEDAIA, a federación que agrupa as entidades catalanas que traballan con nenos desamparados, que dá un dato demoledor que di que os nenos españoles malnutridos pasaron do 2,9% ao 4,4% en solo 3 anos. Que vai supor isto? Xa non polo presente, sino tamén polo futuro. Que supón ter un 5% de nenos malnutridos en España? Pois supón unha monstruosidade. Supón que hai un 5% de nenos directamente maltratados por un sistema. Cando se fala de nenos maltratados, a xente se horroriza, non? E eu ocupeime deso nunha época da miña vida de maneira bastante intensa. Eso que produce unha repugnancia tremenda ven da época que o neno parece o ser inocente ou a cousa que é imposible, sacrosanto e tal. Eso non se corresponde co papel do neno real na historia. Por exemplo, na Iglesia, recordemos a Abraham, por exemplo, non? Que matou o fillo directamente. Obrigaban a matar o fillo, non? E o tipo mataba, o sea, o fillo non había problema. O Herodes tamén. E agora, Herodes mataba, pero non o fillo del, pero, bueno, mataba tamén nenos, efectivamente. Non, foron os grandes masacrados na historia, foron considerados propiedade, incluso propiedade como unha mercancía. Agora, ese concepto que hai de malos tratos, que hai un concepto aprobado por a OMS en forma de descuido, abandono, maltrato físico, ahora se está producindo dunha maneira institucional. Estos rapaces, estos neniños, son vítimas de un sistema terrible que recorta, por exemplo, o asunto escolar, e hai nenos que non poden estudiar, pero nenos que eu coñezo, que están cerca de min, que non teñen carto os pais para comprarlle o material escolar. Nenos que, como ven aí denunciado, teñen que levar unha roupa completamente inadecuada, que era unha das causas e un dos diagnósticos polo que se facía os malos tratos aos rapaces, pola roupa inadecuada. Cando un médico de nenos, un pediatra, veía un neno en inverno cunha roupa de pouco abrigado, decía que pode haber problemas e tal. Bueno, pois isto estaban obligando a un Estado que parece que está axustando contas á sociedade, a esta sociedade máis igualitaria e mellor, e parece que estábamos demasiado ben e nos está machacando. Eso é o que está facendo, isto é o que está ocurrindo. E por que cree que chegamos a isto? Por que cree que están facendo isto? Pois eu creo que chegamos a isto porque hai unha cuestión máis importante que a igualdade, que a xusticia, que a distribución,
que o enriquecimento e o sálvese quen poida, e o primeiro é a economía, e primeiro son os bancos que os nenos, por exemplo. Bueno, falamos de nenos, e en Galicia os nenos hai algún problema cos nenos. Por que non temos fillos os galegos? Eses problemas gravísimos de natalidade que temos en Galicia, que non sei se ten que ver ca situación económica, porque aí non ten que ver necesariamente. Os índices de natalidade están moitas veces disparados en África, por exemplo, que as condicións económicas son moito peores. Por que non temos fillos os galegos? Vostede xa sabe que xa en tempos de Fraga, o propio Fraga incluso se ofreceu el para repoblar e todo, non? Que un el mismo. Decía que parecía que salía él o que fora, ¿no? Falta para repoblar. Como Gengis Khan, ¿no? Sí. E, sin embargo, non hubo unha maior proliferación de rapaces. Que pasa? Que é moi difícil ter nenos para a xente que está en edade de telos. Porque os rapaces requiren un certo tempo. Iso non se pode resolver a natalidade dicindo que non vai haber traballo para xeración futuras. Non, a muller chegou a traballar. Non tuvo que ter todos os fillos que lle mandaba Dios, porque Dios en ese sentido era moi optimista sobre o número de fillos que podía ter a xente. Cando a muller pudo ter un número de fillos limitado e se puxo a traballar, esas dúas cousas van unidas. O control da natalidade co concepto de que a muller traballe fora. Co concepto que a muller se libere, pero para que a muller se libere e teña fillos hai que darlle facilidades para que poida cuidarlos. A ela é o home, a ela é o pai do fillo. Entón, isto non se está producindo, se lle pide xente que teña fillos, e quen cuida os rapaces? Os avós. Os avós xa cuidaron os fillos, os propios fillos. Entón, está ocurrindo isto. Como van a ter os mileuristas que non chega a mileuristas xa? Bueno, ser mileurista xa é unha cousa antigua. Xa está, vamos, o que é mileurista xa se pode dar con canto nos dentes. Como van a ter fillos? Pois iso é o gran problema, porque a xente tería fillos, claro, porque iso é unha tendencia natural, e ademais o sistema, digamos, de fabricalos tampouco é nada desagradable. Bueno, concibe os nenos como un todo e propón incluso unha lectura obrigatoria que é Escola de Menciñeiros, de Álvaro Cunqueiro. Para medicina. Por que considera que este é un libro fundamental, Escola de Menciñeiros? Bueno, a obra de Cunqueiro é toda fundamental, pero Escola de Menciñeiros é un gran libro de medicina, no sentido profundo da expresión, porque é un libro que estudia os nosos paisanos, que estudia a xente, que estudia un pensamento espléndido. En Escola de Menciñeiros hai personaxes maravillosos, grandes sanadores, grandes médicos. E esa visión do menciñeiro, esa tiña que tela tamén en certas ocasións, en moitas ocasións, o médico. E saber, por exemplo, cando di Cunqueiro, Perrón de Braña era moi bo escoitador. Bueno, un médico ten que ser moi bo escoitador. Hai un chascarrillo que contan ahora, que se teño un momento... Sí, por favor, encantada. Que di que non pasaría no mundo de Cunqueiro, que di que Dios que está moi preocupado por como está a seguridade social e tal, e que lle di ao fillo, a Jesucristo, que baixe outra vez, que vexa a ver que se pode facer. Jesucristo se pon de médico nun ambulatorio, non? E cando entra un tipo nunha silla de rodas, paralítico, dice, levántate e anda. E cando sale o paralítico pola sala de espera, lle din aos paisanos, que tal el nuevo? Dice, horrible, como todos, ni me preguntou como me llamaba, ni me miró, levántate e anda, e o carallo. Claro, eso non lle pasaría con un menciñeiro, porque a veces unha persoa que está enferma, eso non se comprende ben. A veces a enfermedade é o máis importante que ten unha persoa na súa vida. O que lle necesita o máis importante, non? É unha cousa de prestigio, o máis importante, claro. Home, agora, se se exaxera o asunto das enfermedades, din que agora que os rapaces non escoitan os avós e tal, porque a veces os avós lle contan o último ingreso que tuveron na Seguridade Social, os rapaces saben correndo, non? Tampouco hai que exagerar, non? Pero é moi importante a enfermedade como concepto social que se fala, e o médico pregunta, o médico tocaba o enfermo e agarraba, facía como que lle tomaba o pulso, pero non lle tomaba nada, simplemente lle tocaba. Pero e o sistema hoxe permite exercer ese tipo de médicos? Ou está formando outro tipo de profesionais tamén que van por outro lado? O sistema estaba
claro, o médico se proletarizou en parte, tal, porque máis xente tuvo acceso e tal, quizá non había tantas oportunidades, non había de sentarse a cama do enfermo e tal, pero o sistema, se é que non acaban con el, acabará por retomar esa figura do médico que fala, e o do médico que vai á casa do enfermo, porque sale moito máis barato. Ademais, ese señor na casa, que pode ser moitas veces descuidado, que pode ser un médico, unha enfermeira, unha persona, un agente sanitario, que lle faga caso, que fale con ele e tal, é o diálogo, o contacto empático co paciente é xa directamente terapéutico. E un se sinte ben cando vai ao médico e o médico lle di algo agradable e o anima. E incluso que lle di a verdade, porque non se trata... E a vostede que lle parece o que está pasando ca sanidade pública, este vello debate de que vai a acontecer con ese modelo que para moitos era un motivo de orgullo, de autoestima colectiva? Pois mire, eu creo, modestamente, despois veñen estes sabios que xa dirán o que pasa, porque eu non son nin político, nin politólogo, nin sequera catedrático, pero é un sabio tamén, para decir estas cousas, non? Entón, eu creo que este proceso, digamos, político e social, é como un axuste de contas dunha clase social con outra. Se pensa, teñas demasiadas oportunidades, vivíades demasiado ben. Eso que vivían por encima de sus posibilidades. Dice, pero se esas posibilidades non as daban ustedes. Eu iba a pedir unha hipoteca e me daban máis do que pedía. Que posibilidades? As posibilidades son as que me daban. Entón, hai xente poderosa que consideraba que iso era unha invasión do seu territorio. Como a intelixencia non está á altura da moral, da ética. Entón, é moi intelixente, pero pouco ético. Entón, hai quen cree que ten que haber unha nivelación, pero hacia baixo. É dicir, bueno, isto de que manden este obreiro, o sindicato, que coño é o sindicato? Isto é o que está pasando, eu creo. E neso consiste en desmantelar, aproveitando que hai a crise e tal, desmantelar todas as conquistas sociais dos últimos 70, 80 anos. Pero creo que se vai conseguir o que a xente vai despertar. Bueno, a xente ten moi interiorizado que todo está moi mal e que cada vez estamos peor e que cada vez vamos a estar peor, e me parece que isto estuveron moito éxito o goberno actual de que a xente pensara que non hai máis remedio. Xa o anterior, o propio Zapatero foi o primeiro que fixo os primeiros movimentos neste sentido, de desmantelar, de poñer un límite ao endevedamento, o sea, que hai unha tendencia de decir, bueno, somos culpables, de culpabilizarse, de decir, somos pobres, somos culpables, vivimos por riba das nosas posibilidades, temos que ter os nosos fillos mal abrigados, mal alimentados e mal educados, porque nós non temos dereito a esas cousas de señoritos. Vamos a volver á Edad Media. Bueno, falábamos antes de literatura, falábamos de Manuel Rivas. Quería falar dun libro en concreto que é O lápiz do carpinteiro. Que ten que ver con vostede, O lápiz do carpinteiro? Bueno, ten que ver comigo, pois que, claro, eu era amigo de esas persoas que inspiraron a Manuel Rivas, pero prácticamente nada máis que eu era de Tui, que estuvemos moitas veces xuntos con eles, pero o libro, claro, é unha creación absoluta a partir dunha inspiración... Bueno, pero hai un feito real que parte de xente que vostede coñece. Sí, esa xente existiu e Manolo se inspirou en esa xente que el describiu dunha maneira totalmente literaria e despois tomou outros derroteiros que non ten nada que ver. Eu, desde logo, creo que é un libro maravilloso, que incluso o libro está á altura da propia peripecia personal da persoa. Sí, porque non é fácil eso, non? Sí, non é fácil. Bueno, a ver se sabe quen dixo esta frase de vostede. El ángel ese que acepta ser llamado doctor aunque él cura contando. Quen dixo isto? De Ángel Vázquez de la Cruz. Quen o dixo? Eduardo Galeano. Eduardo Galeano. Que relación ten vostede con Eduardo Galeano, que, por certo, estes días está por España presentando Los hijos de los días, que é o seu último libro, que vai vir por Galicia, a ver se temos a sorte de poder falar con el. Creo que Galeano coñece Galicia grazas a vostede. Sí. Bueno, sí, é verdad. Sí, en parte a min, en parte a unha irmá miña, bueno, somos amigos. Pero como foi o contacto con Galeano, ese referente para millóns e millóns de persoas? O contacto foi
cando eu xa vivía aquí, unha irmá miña era amiga del, frecuentaba tal, tamén eu, despois el está encantado con Galicia, gustalle moito Galicia, a xente en Galicia entende moi ben toda a historia de Galeano, e Galeano xéntese moi galego, é moi pois identificado con nós, con esta cousa que temos complexa, non? Que isto é unha cousa tamén moi produto de xente agraria e de xente tamén que habita universos paisaxísticamente barrocos e tal, e nós somos unhas persoas interesantes, non? Porque non somos xente un pouco lineal e tal. Quedamos voltas, non? Quedamos moitas voltas. Somos complexos. Bueno, estamos rematando xa unha pena porque a conversa con Ánxel de la Cruz, como están comprobando, é absolutamente deliciosa, pero non sei se atreve para rematar contarnos un contiño, ainda que sexa moi pequeno, como, non sei, un pequeno conto. Non se me ocurre, non. Cal sería para vostede o conto imprescindible? Que conto hai que ler por encima de todo? Conto imprescindible da literatura publicado. Pois é que non, hai tantos que, pois hai moitos do propio Galeano, de Cunqueiro, de Manolo Rivas, contos maravillosos. Contos como propio, vou contar non un conto, unha realidade. Manolo Rivas, como contou el, podo facer uso, ou contou el públicamente, podo facer iso, foi aos 13 anos ao Ideal Gallego a pedir traballo. El levou unhas poesías escritas que fixera xa e un cuaderno das notas escolares. E a partir de aí? E ademais fixo horóscopos. Está moi ben. Estou seguro que os horóscopos de Manolo eran moi veraces. Que conto pariría unha crise como esta? As crises paren contos particulares, especiais? Sí, claro, parirá, porque as desgracias inspiran máis que as felicidades. Claro, a felicidade tamén é bastante ordinaria. Ánxel de la Cruz, un auténtico placer compartir. Vázquez de la Cruz, porque hai un tipo moi importante que se chama Ánxel de la Cruz. Ánxel de la Cruz, Vázquez de la Cruz, efectivamente. Non ten nada que ver con él, desafortunadamente. Un auténtico placer, e sei que a xente está esperando máis libros e máis contos de Ánxel Vázquez de la Cruz. Un auténtico placer compartir noite con vostede. Moi boa noite. Moi boa noite. Bueno, imos a publicidade, a volta falamos de máis cousas, incluída o lío que se está montando con ese partido de la Copa del Rei de o vindeiro venres, que, como saben, vai enfrentar o Barça co Atleti de Bilbao, e está provocando un auténtico tumulto político en España. A volta de publicidade, entre outras cousas, falaremos deso. Hasta ahora.